Bueno, pues o partido de mañán espero que sea un partido moi intenso e que temos moitas ganas de xogar, xa que moi poucos de nós conseguimos chegar a unhas semifinais dun campeonato de España. Ademais, Navarra é un rival que xa coñecemos da fase de grupos por, debido a que nos enfrentamos a eles. Neste partido eles vencéronos, pero esperamos que mañán cambien as tornas. Pois o partido de mañán vai ser completamente diferente ao partido que xogamos onte contra Navarra. Temos que controlar moi ben os seus uns pa uns, ten xogadores moi físicos, que nos costou defender en bloque, tuvimos que cambiar, probar a varias defensas, pero se controlamos a defensa, vamos ter moito gañado. Eles teñen unha defensa 3-3 moi impresionante e que nos vai a facer que teñamos que darlo todo físicamente. A veces, neste tipo de partidos, máis que físico, tamén hai que controlar o estado anímico e mental e psicológico.